A ver, ¿cuántos tenéis? Dos. Outro día. Entón estuvo así. E quen sabe chocar as palmas? Ai, que pouco fuerza. Tienes que tomar mucha fruta, tienes poco fuerza. A ver, más fuerte. Muy bien, más fuerte. Venga, sí, muy bien. A ver. Muy bien, así. Pero, bien, pero yo tengo una pregunta. Pois esa alea, chas. ¡Ay, a Tenerife! ¡Qué maravilla en Tenerife! Vas a ir a Tenerife? No irás a disfrutar dos nenos aí para a playa. Tú qué, Periquito? Tú te llamas Juanito? Sí, porque era No, mira. Vale. Muy espabilados, eu non sei como hacéis aquí para dormirlos. Bueno, yo tampoco. En cuanto tiene. Que caiga del árbol. Haces tú. Recordad a pandeireta, aí, correa, correa. Así, muy bien. Mira cómo toma la leche. Dale, toma Mira cómo toma la leche. Cómo toma la leche el gatito con la Que vamos a aproveitar estes meses de verán para facer distintas obras de reforma en toda a rede de escolas infantís que forman parte da Administración autonómica. Vamos a anunciar que vamos a investir 3 millóns de euros este mesmo verán para facer todas esas reparacións, todas esas melloras que son necesarias en todas as escolas infantís de cara ao comezo do curso 2024-2025. Un novo curso escolar que será o terceiro curso con esa gratuidade total da educación infantil de 0 a 3 anos. Unha gratuidade na que Galicia é unha referencia a nivel nacional. Nestos momentos somos a única comunidade en toda España que temos esta escola infantil cero, esta gratuidade da educación infantil de 0 a 3 anos, 11 meses ao ano durante 8 horas ao día. Polo tal, o que falamos cos pais é que están moi contentos, están moi satisfeitos con esta medida que puso en marcha a Xunta de Galicia, en a que investimos máis de 60 millóns de euros para beneficiar a máis de 32.000 familias. Polo tanto, hoxe casi nos despedimos deste curso que estamos neste momento e vamos a facer pois todas as obras, como decía, para mellorar e para preparar todas as escolas infantís da rede autonómica de cara a ese terceiro curso con unha gratuidade total de educación infantil.